O Concello de Ribeira deseñou un amplo programa para celebrar esta semana o Día de Rosalía. O acto principal terá lugar o mércores 19 coa plantación dunha figueira nas inmediacións da Casa da Mocidade. O acto institucional que imos ter xa na mañá do día 19 ás 12:30 da mañán, moi pretiño da Casa da Xuventude, imos facer a plantación da figueira de Rosalía, unha figueira que nos dona a Fundación Rosalía de Castro, e tamén estará o seu presidente Anxo Angueira para poder facer ese irmanamento, non, entre o Concello de Ribeira e a Fundación Rosalía de Castro. É un paso máis no que queremos colaborar coa Fundación Rosalía de Castro, porque xa estiveron en Ribeira tamén presentando a súa revista de estudos rosalianos e, por tanto, afianzamos esa relación institucional que temos entre o Concello e a propia Fundación, pois facendo esa plantación que homenaxea a nosa autora nacional. Ademais das actividades no ámbito educativo nas que os escolares levan traballando todo o mes de febreiro, o xoves haberá unha gran festa con todos os cativos, mentres que o venres 21 os usuarios da Biblioteca Municipal serán agasallados con flores. Temos unha parte moi importante de actividades dirixida ao sector educativo. En todos os centros traballan sobre Rosalía de Castro este ano e nós tamén facemos unha gran festa para os meniños no xoves 20, que ven María Faltri canta cancións cos meniños, que imos estar ali todos, tamén me incluo nestes meniños. Esta vai ser como a gran sección para primaria que desde o Concello promovemos no día 20 pola mañá. O sábado 22 haberá un obradoiro de pandeireta e cantos baseados na obra de Rosalía a cargo de Jara Ortiz. E o domingo a hostalería sumarase tamén a esta conmemoración, co reparto de caldo de gloria nunha decena de locais.